Ben, algún comentario, por favor? Bueno, hola, buenos días. Primero estuve disfrutando muchísimas gracias a todos los que estáis a participar, que realmente o que nos gusta e amamos os ferrocarriles, a mellor cousa que unha ración ferroviaria histórica como esta. Bueno, quería falar de varias cousas. En principio, con o meu amigo Juanjo Laizola, que fixo unha magnífica intervención, como sempre, que é un maestro. Hai dúas cousas que quixera como anécdota. A primeira é o tema do comentario que fixo nun momento dado entre por que o Ministerio de Cultura non apoia precisamente proxectos ferroviarios. Eu penso que foi unha teima que loitamos moito estando en Madrid e é famoso 1%. Non entendíamos como había un 1% e non pudera dedicarse ese 1% de ferrocarriles, carreteras, estradas e aeroportos precisamente a materia ferroviaria, como é caso dos museos do ferrocarril. Penso que loitamos moitísimo no Ministerio de Fomento naquela época, conseguimos que se aumentara de 1% a 1,5%, o cual foi moi importante, e tamén se conseguiu que, por fin, o Ministerio de Cultura, porque os cartos os recaudaba o Ministerio de Fomento, pero pasaba ao Ministerio de Cultura, e o Ministerio de Cultura é que, de algún xeito, repartía eses cartos, non? Pois conseguimos que, por fin, eses cartos tamén estuveran incluídos, como non podía ser de outra maneira, a proxectos propios do ferrocarril, como os que podía ser Adif e máis. E outra anécdota importante que ten referencia entre Galicia e Azpeitia é que moi preto daqui, en Ordes Pontraga, se fixo unha escola taller porque a estación de Ordes Pontraga é, de algún xeito, unha réplica da estación de Azpeitia. En aqueles tempos, estou falando fai uns 13, 14 anos, o Concello de Ordes Pontraga, con a axuda das institucións, fixo unha escola taller na bella estación de Ordes Pontraga e daba gusto velos como había empregados, moitos deles de paro, que facían esos obradoiros de emprego, e conseguimos facer que desde o propio alcalde hasta os 56 empregados e monitores que estaban a traballar na estación de Ordes Pontraga puderan ir a Azpeitia, ver esa, precisamente, estación madre, e o propio Juanjo Leizola los deleitou con viaxe en tren de vapor e, de algún xeito, superon realmente o que é o valor da protección do patrimonio. Despois, por outra parte, o profesor Veiga me gustaría facilitarlle un traballo feito pola banda de música de Betanzos sobre a chegada do tren do ferrocarril. Incluso teño a partitura. Eu descoñezo se ten ese traballo porque vexo que ten bastante tarefa de tipo musical e me gustaría que pudera ter esa partitura e ese CD con a chegada do tren, que realmente cando se celebrou o 125 aniversario de Betanzos Ferrol, que por certo trouxemos o tren de la Fresa, pois a banda de música de Betanzos e de Puente de Eume fixo unha exhibición. Despois quería falar con meu amigo Paco Boluda. Quero decir que é un referente para todos. Eu coñezo a Paco de casi máis de 35 anos, empezou na Asociación de Santiago, estuvo na Asociación de Ourense, despois creou a Asociación da Foula Carrileros, e quero dicir que é un referente para nós, precisamente porque, sin ter ninguna relación co eido do ferrocarril, apostou máis que ninguén precisamente para a recuperación de patrimonio. E quero poder poñer dous exemplos, por decir moitos. Primeiro, fixo unhas ilustraciones espectaculares. Segundo, fixo un museo con o seu equipo e con súa xente, o Museo da Foula con un circuito de vapor vivo, que é un referente. E o terceiro, que é moi importante, que me gustaría saber que se o Consello da Cultura Galega ten todos os exemplares, que son os exemplares que se llaman cadernos ferroviarios. É algo impresionante. Eu non vi cosa igual como xente como Paco Boluda e con moi poca xente e con poucos medios foi quen de facer eses cadernos ferroviarios. Creo que se chegou a perto de 30, non? A cantos te gaches? Sobre 30, máis ou menos. Bueno, me gustaría que todo o mundo que ten gusto por o ferrocarril, que tiveran esos cadernos. Son os cadernos moi ben documentados, moi ben ilustrados, e realmente quero agradecer aquí públicamente que unha asociación modesta e con poucos medios foi quen de querer e poder e facer precisamente ese traballo espectacular que me gustaría que o Consello da Cultura Galega tivera
todos os exemplares, e aqueles que son estudiosos ou enamorados do ferrocarril e da súa historia puderan ter, porque ademais non solamente fala do ferrocarril en Galicia, sino fala dos ferrocarriles do norte de Portugal, dos retretes, de todo. E son realmente unha labora que, Paco, estaremos eternamente agradecidos se non sabes o valor que tes como persoa emprendedora e realmente loitadora e, de alguma maneira, reflexando nos traballos que están aí. Aí están para todas as generacións futuras. Moitas grazas. Gracias por as túas palabras, Adrián. A ver, para unha cosa, basta que estés con amigos aquí, con 50 máis de xente conocida de toda a vida da afición ferroviaria e tal, pero a veces tamén hai problemas personais e tal que che trastocan moitas cousas, non? Entón, pois, os que digan disculpas. E o que comentas, creo que o que falaba antes de que para min era moi importante a recuperación histórica de Galicia, porque daba moita rabia cando se falaba normalmente do ferrocarril, que se fala do ferrocarril andaluz, mogollón de información de fotos, o ferrocarril catalán, o ferrocarril de Castela, e aquí parecía que non había información. Entón, era unha cousa de sacar o que comentaba antes, que é moi importante que as asociacións que están máis en contacto ca xente se metan en proxectos de divulgación, que chega a xente, o sea, a nivel de revistas, a nivel de visitas. Que decía, dos cuadernos de historia e arqueoloxía ferroviaria foi eso, plasmar unha publicación, toda a información que íbamos recibindo, que íbamos investigando, entonces, para que chegara ao público e que tuvera a disposición de todo aquel que quixera. Parece que unha das razóns fundamentais das asociacións de amigos de ferrocarril non é precisamente, bueno, pois ir o grupo de amigos a divertirse co ferrocarril, pois estaba fan, senón buscar a maneira e os resortes de que esa afición se transforme en unha pasión, que a pasión chega a xente que a xente se vexe como reflexada en esa emoción e perciba moito mellor o cariño por o ferrocarril. Realmente é iso, que non é nada especial. Toda a xente nas asociacións tende a facer algo útil nese sentido, que se diferencia un pouco as asociacións de amigos do ferrocarril de outro tipo de asociacións precisamente por esa utilidade social que buscan os socios de facer cousas para a comunidade. Algo que a eles lle gusta, pero que sea algo útil. Ao final termina sendo moi útil. A pena é que moitas veces moitos proxectos que a veces teñen que ser algo ambiciosos, por esa ambición non chegan a un final bo e quedan por o camiño. Pero eu creo que verase co tempo o traballo das asociacións do do ferrocarril vaise valorar cando xa non haxa esas asociacións. E cando nos falta algo é cando valoramos, que eu comentaba antes que o problema, creo que o percibo eu, é ese cambio xeracional e aí vai haber unha fractura grande. Entón, pois, o que hai que decir, seguir traballando con ilusión mentras se poda, pero, que digo, que entón se ten que pôr en valor o traballo todo que se está facendo, que se fixo por parte das asociacións, a nivel de recuperación de material, de museística, que dicía, non museos, pero sí coleccións, salvouse moito material, precisamente por esa labor, a veces anónima, de buscar cosas, de arranxalas e de terlas con un cariño especial. Bueno, temos polo de agora tres preguntas, entón diría que as agrupamos, se lles parece ben. Primeiro María Xosé, porteiro, despois Raúl e despois Posteiro. Non sei, como tiven que sair por razóns allás a miña vontade, o que vou preguntar, ao mellor xa foi respondido, se así pido disculpas. En todo caso, ten a ver coa intervención do profesor Blanco Casal, na medida en que fai fincapé e explica como se financian estas grandes infraestructuras, non? Con capital privado, basicamente, que significa iso no contexto mundial
neste momento, e en alguma medida vemos que desde o de Wines no ano 37 hasta o 48, en que se inaugura a auténtica primeira liña en territorio peninsular Barcelona-Mataró, pasa moi pouco tempo e digamos que España, sin facer grandes esforzos, primeiro con a axuda americana, logo con a axuda británica, se coloca no clube, non, das potencias mundiais que teñen ferrocarril, non? O Imperio Británico, Reino Unido, Francia, Alemania e España. Entón, eses trazados que nos explicaches, que efectivamente foron variando, sempre é interesante recordar a Eduardo Chao, eu agradezo especialmente, unha figura a recuperar moito máis aínda na nosa historia. Que estaba a pasar en Portugal? Porque, é dicir, nós somos territorialmente unha península. Entón, se hai interese, evidentemente, económico, lóxicamente, por facer deste territorio un territorio conectado, sobre todo por mar, basicamente, que está pasando en Portugal? En que medida ou por que hai esa estrategia en España? E eu, personalmente, non sei que pasaba nese outro trozo de territorio peninsular que tiña o mesmo interese estratégico, penso eu, tanto máis pola súa fachada marítima, non? E nada, esa era a miña pregunta. Moitas gracias. Profesor Raúl Soutelo, despois contestades. De acordo. Hola, bo día. Tiña unha pregunta para Alberto Blanco ou para Nieves Amado. Seguro que é sinxelo, pero eu quería ter a certeza. Por que finalmente se construe a liña pola montaña e non esa liña polo sur? O seu intuito que ten algo que ver con esas subvencións, etc., pero, por favor, acláreno. E logo, a segunda pregunta sería en torno a toda esa memoria oral e documental do proceso de construcción desta liña ferroviaria. Todo o que ten que ver coas lembranzas dos carroilanos, coas fotos, cos documentos que haxa, co asociacionismo, coas condicións de traballo. Hai algún proxecto, algún estudoso que estén recuperando todo iso? Esa era a segunda pregunta. E logo, bueno, isto xa máis, un pouco máis informal, eu quero darlle parabéns á Asociación de Carrileiros de Ourense, que é representada por Boluda, e isto como pai de dúas mociñas bastante inquedas que cada vez que as levo a Ourense póñenme como condición que temos que ir a San Francisco a disfrutar das actividades que ali ofrecen e, claro, a alternativa é o Museo de Monforte. Así que moitas gracias, porque gracias a vostedes levo a Ourense máis contento. Moi ben, moitas gracias. Ali había outra que le llamo aí cada vez que vai a Ourense. Buenos días a todos, soy Ramón Lechuga, vengo de La Coruña y voy a hablar de lo que me concierne a mí, el tranvía. Un tranvía que empezó funcionando muy bien, era un espectáculo, tenía muchísimos visitantes y de pronto pasó a ser víctima del virus que hoy en día tantas cosas se echa a perder, que es la política. Por intereses políticos de un lado y de otro, al final el tranvía está desapareciendo un día sí y otro también. Cuando no levantan la catenaria, tapan los raíles. Y si un gobierno que ve que hay alguna deficiencia, en vez de mejorar las instalaciones, las hunde, ¿hasta qué punto se podría denunciar esto como un atentado a un tema cultural, como es un transporte público que ni mucho menos va a dar beneficios económicos, pero tampoco lo da un museo de Bellas Artes? Con lo cual debería de tener algún tipo de respaldo del Gobierno Central de Galicia para que pudiera subsistir este tipo de transporte. Gracias. Moi ben. Con respecto á pregunta de María Xosé, respecto a Portugal, eu non coñezo polo miúdo a cuestión portuguesa en canto ao ferrocarril. O que sí podemos decir é que a estrategia de comunicación con Porto tiña lógica polo comercio vitivinícola, non? En relación cos británicos,
co Imperio Británico e tamén, obviamente, a conexión con Lisboa polo tema do Imperio Portugués, non? É dicir, transatlántico. Eu creo que o que si retomou Luís André, este erudito verilés que estaba de profesor en Madrid, e que estudiou, e incluso foi becado polo goberno pois, en Europa para estudiar as comunicacións europeas, entendía que a comunicación co norte de Portugal, con Porto, chegando hasta Porto, é dicir, o que as comunicacións lóxicas, non? Coa parte norte de Portugal, que tiña digamos, unha base estratégica forte, na medida en que iso permitiría crear unha rexión de desenvolvemento económico moi potente, focalizando todo en Vigo, non? Pero irradiando as comunicacións desde Vigo ao norte de Portugal, obviamente o sur de Galicia e o resto da península e con vistas ao Mediterráneo e Europa. Non? Entón, eu creo que o porqué eso non funciona habrá que ter en conta cales son as estruturas políticas existentes no seu momento e a incapacidade dos propios gobernos para decidir o 100% que é o que hai que facer. Podían facer plans, pero que realmente quen mandaban fundamentalmente non hai máis que ler o que dicía Sagasta, non? É dicir, hai que deixar que as empresas privadas fagan o que lle interesa, porque o seu interés é o interese público. Son palabras de Sagasta, non? Entonces, evidentemente, as empresas, o que hai que ler isto é que as empresas que eran as que tiñan, obviamente, a capacidade financiera detrás, que tiñan estes grandes grupos, Rothschild, Pereire, Prost, etc., son os que decidían realmente cales eran as líneas máis rendibles, aínda que eu creo que había moitísima especulación. É dicir, no século XIX, todas estas líneas, nun principio, eran líneas que se empezaban a construir. A explotación era o de menos, era conseguir a subvención e algúns deles, moitísimas, non estes grandes, pero outras múltiples, conseguían o mellor a subvención e alargábanse, abandonaban a cuestión. Por lo tanto, é complexo dar unha resposta, digamos, precisa a esa cuestión, non? Pero creo que o que había é intereses moi variados, moi diversos. Obviamente, en Galicia non había... A Galicia estaba desarticulada, había un foco no sur importante, un foco no norte, pero había, como os dixo o profesor Veiga, unha antinomia entre norte e sur, de tal maneira que José Pastor chamáballe aos que reivindicaban unha conexión polo sur, chamáballe esos protestantes del sur. José Pastor, o banqueiro, o Banco Pastor, pois respecto nunhas comunicacións epistolares que recolleu ahora non recordo o nome, que publicaron un libriño sobre o desenvolvemento bancario en Galicia, e recollía unha comunicación entre un banqueiro, José Pastor, e un banqueiro ourensán, onde se refería desta maneira. É dicir, que esas desavinzas, esa falta de unión dunha visión de país, eu creo que eso está na base de que as comunicacións son como son. E respecto a por que foi polo norte, polo macizo de Ourensán, e non foi polo Val, non? Pois as razóns que se esgrimen son de tipo técnico. É dicir, tanto o que é a Escola de Enxeñeiros de Camiños, que monopolizaba totalmente os técnicos do Ministerio de Fomento, como o Ministerio de Fomento, é que, evidentemente, o que había que facer era un estudio riguroso. Obviamente, había que ter en conta as rampas, as milésimas de rampa máxima que se podían tolerar en cada caso, pero, evidentemente, que técnicamente o que fixo Cantero, que é o enxeñeiro que estaba traballando para MCTV, o que fixo foi coller simplemente unhas cotas que estaban máis homoxéneas e seguindo unha trayectoria desde Zamora a Ourense que permitise non variar demasiado as rampas e simplemente garantizar técnicamente unha solución idónea. Pero o que está claro é que, desde o punto de vista técnico, todo se pode resolver. O problema é si tamén debería haber unha visión política que dixera, oiga, se nós temos un sistema de comunicación estratégico como é o ferrocarril, que vai crear moitísimo desenvolvemento por onde pasa, o normal é ter en conta tamén os intereses dos países, das zonas por onde pasa ese ferrocarril. Non simplemente facendo caso ás demandas localistas, pero sí a un certo criterio de atender ao desenvolvemento económico de zonas que estaban no seu dereito a reclamar, como era, por exemplo, o sur de Galicia, que ademais estaba moito máis desenvolvido que o que era o paso pola parte do macizo onesán. Aí o que pasa é que sempre hai quen defende cousas que son indefendibles. Basilo Álvarez, unha persona que temos aquí por carismática, por unha persona moi respetable, pois encargouse de dinamitar, non se encargou de dinamitar, colaborou
Cando estaba a Comisión André pois negociando en Madrid sobre, digamos, a pertinencia de que o trazado fose polo sur, con unha xustificación técnica tamén, económica, pois forzas como esta, Basilio, que estaba vinculado pois ao macizo Ourensán, era un momento Maceda, pois, lóxicamente, dixo que non, que o ferrocarril tiña que ir por ali, porque, ademais, había que facelo xa canto antes, ese proxecto xa estaba feito, e que había que deixarse de tonterías e de facer outras propostas. Por tanto, quero dicir que hai moitísimos factores que influyen na toma de decisións e, evidentemente, hai, en este caso non, porque Basilio Álvarez é unha persona que tiña moita influencia, unha certa influencia en Madrid, naquela altura, non solamente era un axitador de masas campesiñas, sino que tiña tamén unha certa influencia, pero que, ao mellor, era utilizado convenientemente polo goberno pois para desarticular e desarmar movilizacións do sur de Galicia que eran bastante masivas e que tiñan apoios de inicialmente de moitísimos concellos, é dicir, o apoio popular da Alternativa Sur, contado o número de concellos de Zamora, incluso algún de Burgos e, desde logo, de toda Galicia, era superior aos concellos que estaban en contra. O único era que o poder provincial, as diputacións, inicialmente favorables, pero despois desfavorables, porque o proxecto de André non iba directamente a Ourense, senón que se bifurcaba en Xinzo, unha a Ourense e outra tiraba hacia Ribadavia, obviamente, aí a Diputación optou simplemente por defender a opción directa. É dicir, que hai moitísimos elementos que xustifican todo eso. Ora, que había visións alternativas a estes trazados, é certo, que eran visións sustentadas técnicamente e que tiñan un apoio lóxico e razonable e non meramente localista tamén. Bueno, o tema da elección da vía polo Macizo Central, bueno, xa o explicou un pouco Alberto, que se dedicou un pouco máis a investigar que eu, porque eu son máis sobre o terreno neste tema do ferrocarril. Pero, bueno, sí, eu tamén oín decir o problema técnico, que por debaixo había un desnivel desde a Gudiña enorme, que se podía solventar, porque hai un desnivel moi grande desde a Gudiña ao Val do Támega, non? Segundo, que é máis cerca por o Macizo Central, a forras kilómetros, igual que a Vía da Prata, que pasa por Laza, que pasa por a Serra Seca e tal, que vai paralela o ferrocarril, sempre foi a vía máis transitada de saída hacia a Meseta e hacia Santiago, non só Santiago, senón tú e tal, porque se vedes o percorrido nun plano, pois sí que se aforran bastantes kilómetros e son portos naturais, non? E despois tamén porque supoño que a obra saldría bastante máis barata polo macizo, porque non... É dicir, técnicamente son moitos máis túneles, pero se non había que pagar moitas expropiacións de casas e de terrenos agrícolas e todo eso, eu nunca o lin, pero bueno, é unha cousa que penso eu que será máis barato, porque desde logo a mão de obra de todos estes túneles do macizo, pois creo que lle saliu bastante barata, porque mesmo traballaban a destallo, non? Casi sin contrato, o sea que a mão obreira é un pouco esclavista e non creo que tuveran, non sei sen datos, pero non creo que pagaran moito por terreos que eran de montes e que, como decía Luis André, que era terra de lobos, non? Que ali só iban a ver o tren dos lobos, non? E, bueno, quero decir que cando cando o ferrocarril pasou por aí, por eses povos que xa dixe antes, foi unha ocasión perdida de dinamización desa zona da montaña, como dixen. Hasta un momento determinado sí que estuveron circulando e parando nas estacións os cercanías, que iban hasta a Pobra de Sanabria, pero agora está totalmente abandonado, non? Entón, con relación a outra pregunta que facía sobre a recoller as lendas, bueno, a historia e todo eso, sí que, a ver, sí que eu, por exemplo, sí que procuro recoller todo eso, como hai pequenas asociacións por ali, tanto nos povos que dixen de Toro e Correchouso, de xente tamén aficionada que está recopilando fotos e tal. É dicir, nese aspecto non hai problema. A memoria oral nesa zona é moito máis potente que a memoria, que a materialidade. É dicir, que a xente coñece moito máis as historias de construción do tren, porque, sobre todo, porque moita xente participou nelas, e se non son os fillos, son os netos, entonces
Sábense as coplas, había moitas coplas con relación ás músicas, non, do ferrocarril, as coplas de cego que se facían sobre todo para as mortes que había nos túneles, non? Entón, o que digo é que é moita máis memoria oral que material. Non é que non haxa material, sino que a xente non coñece. Moita xente non sabe, que a mí parece interesantísimo, o dos restos dos cables que dicen, dos teleféricos, non? Que están aí e que ahora con todo ese material, a memoria oral, a historia e todos os restos que hai, que se fai, porque eu creo que é un momento agora de plantexalo, porque o tren normal, o século pasado, vai a deixar de funcionar agora, dentro non sei se de 1 ano, 2 anos, e o que decía antes, o percorrido do AVE vai por distintos sitios, cerca, pero por distintos sitios e soterrado, é dicir, só hai un viaducto, soterrado totalmente. Entón, quedan a intemperie todos estes restos, toda esta memoria oral, as estacións, a pista do Marroquí, que é unha preciosidade, todo eso queda agora a intemperie. É dicir, eu creo que ainda se está a tempo de facer algo, pero non sei o que. Eu creo que non sei se un centro de interpretación que merecería a pena, ainda que hai zonas que xa se percorren, pero por natureza, non por historia. Pero eu creo que estamos a tempo ainda de debatir todo isto e de ver que finalidade se lle dá a todo isto que queda ahora inservible, digamos. Sí. Sí. Eu vexo como un centro de interpretación porque, o que nun momento foi un problema enorme para acceder e para construir ese ferrocarril, agora é unha ventaxa tremenda o que quedou aí. Buenas tardes, soy Juan Galloso, vengo de Vigo. Creo que xa respondera un anterior ponente sobre o problema do tranvía, que é unha falta de sensibilidade probablemente sobre cal é a alternativa. Pois, evidentemente, se socialmente eso se entende como necesario, sería bo que socialmente se organizase alguén para que eso pudese non suceder desa maneira ou se pudese recuperar. Realmente é unha cuestión de vontade social, de organización social e tamén de vontade política, probablemente, por parte das administracións correspondentes. Vamos a ver, a Fundación dos Ferrocarriles de Galicia, que tamén é un ferrocarril, se dedica a preservar material de... No podía entrar ese tranvía en la Fundación de los Ferrocarriles de Galicia y tener un museo del tranvía en La Coruña con su línea funcionando, ya que ni el ayuntamiento ni la compañía de tranvía se quieren hacer cargo de ello. ¿Por qué? Porque no produce beneficios, obviamente. Pero claro, un museo no se puede esperar que dé beneficios, es cultura. Pregunto. Bueno. Non sei se alguén ten a resposta aquí, en todo caso, sería unha cuestión a plantexar outras instancias, con capacidade resolutiva, digamos, capacidade executiva. Pois nadie ten a resposta. Que imos facer? Bueno, pois nada. Quédanos a última pregunta do señor Galloso, era, non? Sí. Gracias, perdonar que... Bueno, yo como coruñés efectivamente le cedo encantado la respuesta y entiendo efectivamente la problemática y la necesidad, que es un poco lo que quería expresar. Agradecer una jornada de este tipo en el sentido de que este patrimonio que estaba hablando ahora Nieves respecto a lo que hay que recoger, creo que es lo más bonito que venimos haciendo en las asociaciones de amigos del ferrocarril. Y la mayor parte de aquí, nos lo confesaba hace un rato Juanjo, venimos todos de lo mismo, nuestra afición y nuestro cariño por el tren. En estos momentos las asociaciones tienen un problema de continuidad, como dice Paco, ¿qué va a pasar con el recambio? Porque tiene que luchar contra una serie de factores sociales que van casi en contra de toda esta cuestión. Y lo que las asociaciones pretendemos es que lo que queda de patrimonio siga teniendo vida.
El tren es para subirse a él y que circule, aunque sea por 5 kilómetros. Pues bueno, nos llega. Ahora tenemos un reto, precisamente en vuestra zona, con este recorrido, con esta vieja, teóricamente, vía del acceso sur, donde efectivamente son muchos kilómetros a mantener, con una infraestructura muy complicada. Pero eso, sin embargo, lo habéis puesto de manifiesto muchos de vosotros, que es un patrimonio fenomenal. Hay un patrimonio arquitectónico maravilloso, unos proyectos tremendos, independientemente de los errores y de las historias que se hayan desarrollado a lo largo del tiempo. Creo que es muy bonito. De las actuaciones que hemos tenido más gratificantes ha sido precisamente del pueblo recoger esa ilusión que incluso, o que los propios, nuestros propios gallegos tienen en sus casas un montón de documentación. Hace 4 años, si no recuerdo mal, nosotros en Mos, atendiendo la petición, cerca de Vigo, atendiendo la petición de unos compañeros de ferroviarios, precisamente, hicimos una exposición maravillosa. Dio lugar a que después, 2 años después, pudiésemos montar una especie, pues eso, más de juego, una exposición de módulos en escala N, que también fue un éxito. En el Ayuntamiento, en el Instituto de Porriño, hace unos años, con la colaboración de Muferga, del Museo de Ferrocarril, se logró que allí se hiciese una maqueta de la estación de Porriño de los años 50, preciosa. Ahí está el director antiguo, quien promocionó todo esto, que era un asociado nuestro, intentando ver qué efectivamente va a pasar con esa maqueta. Entonces, todas estas cuestiones, ya no las maquetas, los trenes, lo que es incluso la infraestructura, efectivamente es muy costoso. Y esto es lo que yo creo que esta jornada, o estas jornadas que puedan surgir de aquí, pueden plasmar y recoger este tema, y sobre todo que aquí, por lo menos en representación de mi asociación y de la mía propia, en el sentido de que efectivamente estamos dispuestos a poder seguir colaborando y haciendo estas actividades, que es nuestra función, pues eso, reafirmando el ofrecimiento y siguiendo el ejemplo que efectivamente Paco Boluda nos da con su actividad. Gracias. Muy bien. Podría decir una cousiña que ao mellor é un pouco pesimista, falando da asociación. Eu son tesoreiro da Asociación de Vigo e un problema que creo que temos moi grande desde o punto de vista da realidade para que se conserven as asociacións é o dichoso acceso por internet gratis a todo tipo de información. E entón, cando menos na nosa asociación, hai un goteo ano a ano de xente que va avisando de pagar os recibos porque é aficionado, pero non asiste ao local, non participa en cousas e por internet e Facebook está en contacto con o mundo. E ese problema, eu, cando menos, non lle miro solución desde o punto de vista de tesoreiro, como recuperar socios que paguen, non que vayan un día ao local con falar con colegas unha tarde sin ser socios. Non sei se alguén na mesa ten esa solución. Home, eu diría que é un problema que sofren moitas asociacións de moito tipo. Neste mundo digital, en parte por esa tendencia, esa suposición de que a cultura é todo de balde. Cando precisamente un dos problemas do mundo digital non é o acceso a información, é o acceso a que información e como escolmar esa información, que saber escolmar o gran da palla. Pero, bueno, eso diría que un problema que vai alén do camiño de ferro, non? Creo un bo punto. Desculpa, tiña palabra pedida aquí Rebeca Blanco. Vamos a ver. Se habla de preservar o patrimonio, edificios, vía, pero ¿con qué contamos para poder preservar todo esto? Todo esto vale muchísimo dinero. Preservar una estación es hacerla nueva. 1 kilómetro de vía vale muchísimos millones de euros. Está bien la voluntad de la gente y de los aficionados, que podemos en nuestras casas pues salvar alguna que otra pieza, sí, muy bien. Pero la realidad es otra. La realidad es que económicamente casi es inviable mantener un trozo de vía.
a no ser que tengas el respaldo de instituciones oficiales que realmente te puedan aportar el fondo económico necesario para hacer todo esto. Esa es la realidad. Y la línea de Laza, lo que tiene, yo creo que su principal problema para preservar es su juventud, son 65 años de vida. Hay otras líneas como el Betanzos-Ferrol, que está en estado de origen, que además cuando fue inaugurada por Alfonso XIII, la nombró línea real por lo mucho que le había gustado. Y es una línea que esa sí que sería muy interesante preservarla como línea museo. Como en Asturias, Pajares. Pajares merece ser preservado como una línea, no con fines comerciales, no, con fines culturales. Moi ben, moitas grazas a todas e a todos por esta interesante sesión, por los relatorios e polos debates, ambos todos eles de grande nivel. Citámonos de volta aquí ás 4:30 con Rafael Cid para presentar o documental sobre Carrilanos. Moitas grazas.